Queremos dar a coñecer a moción que vamos a presentar ao Concello, a moción que supoñemos que vai ser aprobada polas tres forzas políticas, dado que é unha problemática que as tres forzas políticas coñecemos, como é a originada a raíz da publicación do Real Decreto 1515 do 2009, do 2 de outubro, onde se regula a identificación dos cabalos de monte. Un Real Decreto que equipara o cabalo de monte, o cabalo bravo, ao que é un animal doméstico, o que implica aos gandeiros unha serie de gastos que fai inviable manter este tipo de cabana gandeira nos montes, non? Porque o custe da identificación é sobre uns 40 euros cabeza, custe que non son capaces de sacar coa venda dos poldros. Por iso nos vamos a pedir ao Concello chegar a un acordo para instar a Xunta a que se modifique esta orden e que se diferencie os cabalos domésticos, cabalo de compañía, do que son os equinos destinados á produción. Todos sabemos a importancia que ten manter unha cabana gandeira no monte, porque implica a reducción do risco de incendio, porque reducen a carga de biomasa nos montes, aparte de que é unha tradición cultural e no noso Concello ten un aspecto económico importante, non só polo que é a propia produción do cabalo como carne, sino desde o punto de vista turístico, como é a rapa das restas de Sabucedo. Outro dos puntos que pedimos é que se considere a cría do cabalo de monte como un ben a apoiar e a fomentar. Repito, o interés cultural e económico que ten esta especie, o cabalo, sobre todo en terras como a da Estrada. Outro dos puntos que pedimos chegar a un acordo é avanzar na ordenación do monte, nos compromisos entre gandeiros e propietarios, para evitar conflictos que se producen non só nos nosos montes, sino en xeral nos montes galegos entre os propietarios de gando, os propietarios dos terreos, fomentar que se cheguen a este tipo de acordos e a ordenación tan necesaria dos montes. Considerar o aproveitamento gandeiro da biomasa xerada no monte como un dos medios máis eficaces contra os incendios forestais, e outro dos puntos que pedimos que se chegue a este acordo. Si temos gando no monte, os incendios son menores, sempre cando este aproveitamento regulado. Tampouco podemos negar que en moitas zonas do noso país os incendios son producidos polos gandeiros sin escrúpulo. Daí que é importante a ordenación do monte e do aproveitamento. E como último punto, trasladar este acordo ao presidente da Xunta. Isto xa digo que é un acordo, unha moción que queremos que as tres forzas políticas poden suscribir. As tres forzas políticas saben da problemática que está originando este Real Decreto, porque se trasladou por parte tanto da cooperativa Monte Cabalar. De feito, a exposición de motivos da nosa moción nun 90 e algo % é un documento que a cooperativa lle entregou ao alcalde e aos responsables de medio rural sobre este tema, e tamén nos consta que a Asociación Rapa das Vestas lle ten trasladado tanto ao Grupo Socialista como ao Grupo do Partido Popular a inquietude que teñen con este Real Decreto. Non só polo coste que lle implica a identificación dos cabalos, a mellor un coste que a Asociación Rapa das Vestas podería asumir, pero o resto dos propietarios de cabalos do monte non poderían, pero si a mellor a cuestión dos acordos, de como chegar a acordos cos propietarios de terreos. Entón aí o Concello queremos que xoga un papel moi importante para
poñer de acordo a todos os axentes implicados en esta cuestión. Presentei na hoxe por registro, supoño que será tratada nova comisión e eu supoño que será aprobada. Ahora, xa sabedes que as mocións que non se aproben non pasan a pleno, pero eu supoño que esta será aprobada, porque é un tema de incidencia directa sobre os veciños da Estrada. Eu non entendo cales son os temas de incidencia directa ou de competencia directa do Concello, que só se podan falar, non sei se só teremos que falar de tubos e puntos de luz. No Concello non se pode falar de outro tipo de cuestións, pero bueno, eu creo que este tema na Estrada todo o mundo recoñece a importancia que ten o aproveitamento dos cabalos, neste caso, no monte, e a problemática que xeneran. Para identificarlos con un microchip, o problema do microchip é que ten que ser instalado por un veterinario. Entón, o Colexio de Veterinarios estipula un precio de 40 euros por cabeza. O que se pide, o que piden os gandeiros, é que se faga que se dé a mesma consideración que pode ser as vacas, onde os gandeiros nas súas estabulacións fan eles a identificación, lóxicamente con un control. E unha das cousas que piden os gandeiros é que eles podan facer esa identificación sen necesidade de ter que recurrir a un veterinario colexiado, repito, o respectivo control, e creo que así o custe pode estar sobre 3,5 euros, se rocería de 40 a 3,5 euros, se non me equivoco. En todo caso, que volva a ser así un pouco o paradoxo típico de países ricos e burocráticos, non? Sácase unha legislación a nivel europeo que todos estamos de acordo de que é necesaria, logo hai que facer as aplicacións respectivas a nivel estatal e autonómico, todos estamos de acordo de que é necesario, e unha vez que se empeza a concretar, o que acaba sendo é unha nova traba burocrática para os que en todo caso estamos desde a parte de gandeiros, os prácticos, non? Acaba sendo unha nova traba burocrática con perxuízos económicos, sobre todo porque ademais no sector equino, salvo o animal de compañía, o animal doméstico, que eso pois non presenta ningún problema, un animal valorado polo propietario, asume que van ter uns custos, e entón evidentemente se aí tamén ten os custos de identificación respectivos, pois non lle supón ningún problema, non? Pero cando falamos de produción de equino, coa importancia e o potencial que ten, non? O abandono dos montes xerando esa cantidade de biomasa levounos a unha situación de custos, de gastos moi elevado. O gando, e particularmente o gando equino, polo tipo de clima e polo tipo de vegetación que temos, ten unha función importante para xestionar esa biomasa e simultaneamente pode producir unha carne de máxima calidade, non? Con todas as certificacións de ecolóxico e sustentabilidade e demais. Entón, esa importancia, ese potencial contradice a hora de aplicar todo isto. O que nos atopamos pois é o problema dos custos elevados, aínda que está pautado a varios anos a subvención, cada ano a subvención decrece, e ademais a subvención non prevé, porque son subvencións que tardas en cobrar 2 anos e que tes que presentar inicialmente a 1 ano, 2 anos, 3 anos, aí non se prevén os movementos dun gandeiro. Un gandeiro pois pode necesitar aumentar, reducir. Entón, se aumenta, se nós estamos na fase de aumentar, pois o que te atopas é con que quedas fora da subvención e aplicas uns custos por identificación superiores aos que ten o propio animal. De feito, todo o que se levou nestes 2 últimos anos en torno á identificación, que é algo necesario, por suposto, non? Eso ninguén o cuestiona, afectou a reducción do número de cabezas que foron mal vendidas e sacrificadas noutros lugares do Estado ou incluso se exportaron. Reduceuse o número
de cabezas que hai no monte, cando iso ten evidentemente pois un valor negativo, non? Entón, por iso comentaba ao principio que é outra vez un paradoxo entre o tentar por unha banda ordenar para mellorar e para potenciar un sector e, sen embargo, a aplicación concreta pois é custosa, unha sobrecarga burocrática e amplía un segmento intermedio de técnicos sanitarios, administración, funcionarios que van a levar papeleos, identificación e demais, e o produtor pois o perxuízo económico que dixen antes de gastos de identificación por animal que superan o propio valor de mercado do animal. Neste momento nós temos 100 eguas, non? Aumentamos este ano. Entón, por exemplo, as primeiras que identificamos, 50, identificáronse con 95% de subvención, non? Entón, bueno, pois identificar esas eguas supúxonos, esas 50 eguas, pois supúxonos, non sei, como 100 e pico euros, foi insignificante, non? A partir de aí xa cambia a situación. Ademais, a primeira foi hai 2 anos, iso cobrouse no mesmo ano que nos pagamos os gastos veterinarios, non? Na identificación. A partir de aí a cousa xa empezou a descompensarse. Os prezos, realmente que nos está poñendo o Colexio de Veterinarios, a Consellería tiña un prezo de referencia, sempre deu a entender que era un prezo alto e que os prezos reais que se moverían serían máis baixos, e iso non é así, témolo falado máis nunha ocasión coa Consellería. Estáse aplicando eses prezos por parte do Colexio de Veterinarios, non? Que son totalmente abusivos, non? É dicir, nos identificamos, temos por un programa de cría e de control de crecementos dos poldros, pois desde o ano 2007 identificamos, e nos identificamos por 5 euros con microchip un poldro, e, sen embargo, todo o proceso de identificación como está pautado significa 40 euros. Eso indica como todo ese exceso burocrático, esas mediacións ou concesións a colexios que aparecen polo medio, diferentes pasos, logo está o libro, despois hai que asinalo. Bueno, todo iso acaba sendo pro gandeiro un despropósito, non? Iso simplemente pode non venderse, non o dar vendido, a vendelos a lotes a 40-50 euros. Cando, por exemplo, xa se pagan pois de 60 euros para arriba, xa consideran os gandeiros que vai ben pago, non? Eso indica como está a cousa. E logo houve opcións intermedias, non? Que intentaron pois organizalo un pouco para obter aí un valor engadido. Nos estámoslo facendo a través de transformados, e hai outras experiencias, non? Xente, bueno, pois que vende organizalotes en fresco, con carniceiros, máis ou menos traballando cunha referencia de poder sacar por poldro máis ou menos do ano sobre 100 e algo euros, non? Máis ou menos, así coñecemos casos diferentes polo norte da Coruña, no entorno de Santiago, no sur da provincia de Pontevedra, que todos intentamos máis ou menos frente a uns 40, 60 euros que como se teñen vendido aquí na estrada, ou se vende na estrada, a uns 100 e pico, que é o que podes entender que, bueno, é o mínimo, non?